Quere representar as diferentes mulleres do mundo, porque si podedes observar, hai diferentes tonalidades de pel nas caras e nas mans que se reflicten nas distintas partes do mural. Se traballa moito con a simboloxía, as caras reflicten tres xeracións, as nosas ancestras, a muller actual e as futuras xeracións. Por outra banda, a colocación das mans, a sororidade entre as mulleres. Hai outra simboloxía como unhas cadeas rotas, como a consecución desos dereitos, e as bágoas da muller central vanse transformando en auga. A auga ten como un poder moi importante na natureza, pois neste caso na consecución da igualdade. Cuando me propusieron hacer este mural me pareció fascinante la idea, que fuera solo de mujeres más y que fuera un mural de mujeres, lo que significa más todavía, ¿no? Ha sido una experiencia increíble. Yo había pintado en casa, pues muebles, algún dibujo y todo eso, pero nunca había hecho la pared. Me parece increíble.